O Concello de Lousame iniciou xa os trámites para volver sacar a licitación a xestión do albergue de Toxosoutos, un dos puntos máis visitados do municipio pola súa importancia natural, histórica e patrimonial. Que no mes de outubro foi adxudicado, fora concurso, e a empresa que foi adxudicataria, pois por problemas internos, despois de presentar toda a documentación e todos os requisitos legales que tiña que facer, comunicounos que non podía levar a cabo pois a empresa a que se había presentado, non se tiña presentado. Que imos a facer dentro do Concello? Pois estamos xa para licitar no mes do 18, no mes primeiro, xaneiro, volvelo a sacar a licitación porque hai empresas que están vindo ao Concello que están interesadas, tanto dedicadas, por suposto, ao albergue, pero tamén a actividades do tempo libre e de outro tipo de empresarios, non? A alcaldesa estima que o proceso podería estar resolto de cara a primavera, cando abriría as portas novamente a instalación. Te desexamos que se lle dé o lugar que corresponde a todos os outros, non? E como todos os que o visitan nos lo fan chegar, que como non está xa aberto e nos queremos que se poda visitar, que se poda disfrutar das instalacións, e esperemos que neste concurso, pois xa na primavera, que este adxudicado e que podamos todos gozar desas instalacións. A reapertura do albergue sería ademais un novo paso no camiño que están a percorrer todos os concellos da comarca para conseguir o seu recoñecemento oficial como Camiño de Santiago.